O señor director xeral de Asistencia Sanitaria do Servicio Galego de Saúde, señor Alfredo Silva Tojo. Benvido. Pregunta 44.595 do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego sobre as previsións da Xunta de Galicia no que atinxe a restitución de servicios do Centro de Saúde de Vilalba e a cobertura das prazas vacantes no seu cadro de persoal. Para formular a pregunta por un tempo máximo de 10 minutos, a señora Rodil. Sí, grazas, presidenta. Non se decataran do cambio na orde do día. Bon día, digo a todas e benvido o señor Silva. Efectivamente, hoxe desde o BNG preguntamos pola atención sanitaria, pola atención que reciben as 14.000 persoas aproximadamente que viven neste concello que é cabeceira de comarca da Terra Chá, que leva padecendo a veciñanza de Vilalba como a de prácticamente todo o país, moi especialmente no interior de Galiza e non só, levan anos soportando, xa digo, a falta de persoal no centro de saúde, denunciando tamén as consecuencias que ten a falta de cobertura das prazas que ten asignadas este centro. De feito, non hai moitos días, a comezos deste ano, día 9 de xaneiro, convocaba o propio Concello, o conxunto, a totalidade da corporación municipal, todas as forzas políticas representadas nel, todas as que estamos aquí presentes, unha movilización ás portas dese centro de saúde na que eu puiden participar. Convocaban, insisto, esa movilización para denunciar a falta de cobertura do conxunto de prazas que ten asignadas este centro de saúde e a perda de calidade asistencial que padecían as veciñas e os veciños deste concello de Vilalba. Coincidindo con esas movilizacións, o propio día da movilización, o Sergas saiu anunciando, e foi ademais titular na prensa luguesa, anunciaba o Sergas, a Xunta de Galiza, que se ian incorporar 3 médicos coa resolución do concurso oposición convocado en 2022, logo creo que foi modificado no 23, agora en xaneiro de 2026 resolvíase ese concurso oposición e era algo que nos alegraba, non? Porque primeiro daba resposta ás demandas veciñais, non totais, pero daba respostas ás demandas veciñais e tamén demostraba que se queremos que as cousas se manteñan hai que defendelas e hai que defendelas tamén pola vía da movilización social. Eu, como temos esta pregunta hoxe nesta comisión, pois chamei ao centro de saúde o martes para preguntar como fora a incorporación desas prazas anunciadas e publicadas no DOGA no concurso oposición, insisto, de 2022-2023 e, claro, a realidade xa distaba bastante da propaganda. O certo é que desas 3 persoas que tiñan previstas a súa incorporación, 2 delas si tomaron posesión da praza, unha non, e das 2 que se incorporaban, unha ven do CIS de Lugo, que eu espero que o oco que deixa sexa cuberto, e a outra xa estaba traballando no propio centro de saúde de Vilalba, cubrindo unha vacante. As 6 prazas de médico que non están cubertas, porque esa é a realidade que viven hoxe as veciñas e os veciños de Vilalba, van parcheándose como se pode, un día sí e outro non. Hai un médico que vai 3 días a Vilalba, 2 a Abadín, e logo teñen unha médica que sobe urxencias dos cupos que non teñen médico. Iso para a poboación adulta. Para as nenas e os nenos, que, por certo, no caso do Centro de Saúde de Vilalba non só se atende a poboación pediátrica deste concello, tamén ten que ir, por exemplo, as nenas e os nenos de Muras e a maior parte do tempo as de Abadín, as 2 pediatras que teñen praza titular, digamos, no Centro de Saúde de Vilalba están de baixa. Algún día vaise cubrindo o servizo, iso tamén mo contan non só o persoal do centro de saúde, senón tamén as familias con alguén que ven do hospital ou van cubríndose algunhas horas para atender o programa do neno sano e cando non, as nenas e os nenos fora desas citas ordinarias pautadas, insisto, por un programa que todas as nenas e os nenos teñen desde que nacen, o que lles quedan a esas familias é ir ao PAC, onde hai médicos de familia, insisto, que ademais de Vilalba atenden a Badín, Cospeito, Muras e Xermade, ou directamente ir ao ULA. Teñen unha zona de pediatría renovada, supoño que igual me falan dela, humanizada, co esforzo e a colaboración do Sergas e da Fundación Paideia Galicia, agora o que falta é pediatras nas salas de espera e nas consultas bonitas e
humanizadas que hai nos centros de saúde. Esa é a realidade máis alá da propaganda e as consecuencias. Eu preguntáballe ás veciñas e veciños de Vilalba pois cal é a situación que teñen cando non hai médicas e médicos para atendelos, pois citas pedidas ese martes que eu chamaba por teléfono e asignadas pois ao 19 de febreiro. 20 días de espera para que te vexa o teu médico de cabeceira. Como comprenderá, moita xente non espera porque non pode esperar e búscase a vida como pode, indo ao PAC ou ás urxencias hospitalarias. E iso, pois dicíano, tanto a portavoz nacional do BNG neste pleno como a miña compañeira Monse Prado tamén na interpelación ao conselleiro, nin é aceptable nin é admisible. Calquera de nós que facíamos, dicía agora a señora Prado, non? Nós facíamos en tempo real un pouco co grupo parlamentario un repaso de cando podíamos pedir cita para a nosa médica ou médico de cabeceira. Eu tamén miraba a miña axenda ou tamén a da miña filla. Eu podía pedir para o día seguinte unha cita ca miña filla e ao final acabas sentindo que eres unha especie de privilexiada, pero o certo é verdade que non é un privilexio, é que temos, pois no noso caso, garantido un dereito que moitas persoas, moitas nenas e nenos, moitas persoas en idade adulta ao longo e ancho de todo o país, tamén na comarca de Lugo, non teñen garantido. E eu estoulle falando agora de médicos, de cabeceira e de pediatras, pero nos últimos anos o Centro de Saúde de Vilalba perdeu especialidades como oftalmoloxía ou xinecoloxía, como se relataba nesa movilización na que participou tamén persoal sanitario, ou hai tamén pois prazas de enfermería no PAC que non se cubren cando hai baixas ou hai descansos de persoal. Eu a pregunta que lle fago, señor Silva, é clara e é que vai facer a Xunta de Galiza para garantir a cobertura das prazas que hai sen cubrir no Centro de Saúde de Vilalba, para garantir que toda a poboación adscrita a ese centro, neste concello ou outros que teñan que ir a él para recibir unha asistencia sanitaria como merecen e a que teñen dereito, pois conten con persoal para atendelos, porque é obvio que esa medida estrela que nos anunciaban, ese concurso oposición de 2022-2023, pois nin sequera trouxo o persoal que vostedes prometían, porque realmente físicamente ali no Centro de Saúde de Vilalba só hai unha persoa nova, a outra xa estaba traballando ali. Entón, non me estendo máis, a pregunta é bastante clara. Que é o que van facer para garantir que se cubren as prazas vacantes que hai no Centro de Saúde de Vilalba e con iso se garante o dereito a unha asistencia sanitaria de calidade e de proximidade como se merecen e teñen dereito a poboación desta parte do país. Mais nada. Grazas. Ten agora a quenda para a resposta ao señor Silva por un tempo de 10 minutos. Bo día, señores e señoras deputadas. Bo día, señora Rodil. Esta pregunta permítenos explicar con datos obxectivos cal é a situación real do Centro de Saúde de Vilalba e, sobre todo, trasladar unha mensaxe de tranquilidade á veciñanza fronte a certo alarmismo do que parten moitas veces vostedes. Non se reduciu a carteira de servicios, é importante, e lonxe do que se afirma, nos últimos anos reforzouse tanto a dotación profesional como os recursos asistenciais. Respecto á cobertura do persoal médico, o Centro de Saúde de Vilalba, como ben sabe, conta con a dotación ordinaria de 11 prazas de médicos de familia, 9 cotas de mañán e 2 de tarde, cunha media de 1.000 centis por cota, por debaixo da media estatal e tamén das recomendacións das sociedades científicas de medicina de familia. Na actualidade están cobertas de maneira estable 7 das 9 cotas de mañá, con axendas completas, combinando, como ben dixo vostede, persoal propio, profesionais de outros servicios e ámbitos asistenciais. Ademais, existe outro facultativo, que tamén o dixo en quenda de mañá, que atende as urxencias e demandas derivadas das ausencias, co obxectivo de evitar as sobrecargas no resto dos profesionais. A quenda de tarde está tamén coberta, con profesionais do propio servicio con prolongación de xornada voluntaria ou axendas completas cando a cobertura asistencial o permite. Como ben dixo tamén, a última oferta pública de emprego ofertáronse 3 plazas para este centro. 2 delas xa foron cobertas e unha terceira non se formalizou aínda, dado que a persoa adxudicataria optou por seguir prestando servicios noutro centro público, tamén no Servicio de Atención Primaria de Vilalba, polo que esta praza será convocada en segunda volta nas próximas datas. Aquí é importante recordar que a Xunta de Galicia está a ofertar todas as prazas dispoñibles, está a resolver as ofertas públicas de emprego que convoca e está facendo todos os esforzos posibles para atraer profesionais. Sen embargo, tamén é necesario lembrar que a atención primaria atravesa, como ben sabe, unha situación difícil en todo o territorio nacional, non só en Galicia, e que a falta estrutural de especialistas en medicina familiar e comunitaria afecta a todas as comunidades autónomas,
Este feito é obxectivo e coñecido por todos, aínda que algúns prefiran obvialo ou confundir intencionadamente a orixe do problema, os responsables directos e as medidas necesarias para afrontalo. A pesar diso, no Centro de Saúde de Vilalba, garántese asistencia combinando nomeamentos, intersustitucións e prolongacións, repito, voluntarias de xornada retribuídas, pactadas cos profesionais e sempre como medida excepcional para garantizar a asistencia. No ámbito da pediatría, se ben é certo que as dúas prazas titulares están actualmente en situación de incapacidade temporal, esta circunstancia estáse cubrindo todos os días mediante pediatras en quenda de mañá e reforzo adicional con profesionais do Servicio Hospitalario do ULA polas tardes para a atención, como ben decía, ao programa do Neno San e as demandas pendentes que poidan xurdir. Polo tanto, tamén aquí a atención pediátrica está garantida. En canto ao punto da atención continuada, quedou ser moi claro. O PAC de Vilalba está totalmente coberto e non hai ninguna vacante nin baixa na actualidade. A atención continuada está estruturada e dimensionada conforme a súa poboación de referencia, o seu plan funcional en coordinación co 061, garantindo así asistencia urxente ás 24 horas. E respecto ao resto de categorías profesionais, non existen incidencias relevantes de cobertura. Os cupos de enfermería están por debaixo da media galega, cumprindo os ratios e nos últimos anos non só non se reduciron efectivos, senón que se incrementaron. De feito, nos últimos anos puxéronse en marcha novos servicios e ampliouse persoal. Incorporouse o servicio de hospitalización a domicilio ao ámbito de Vilalba, con dotación específica de médicos e enfermeiras. Só no ano 2025 foron atendidos 469 pacientes deste concello a través de ADO, permitindo unha mellora importante na continuidade asistencial aos pacientes máis complexos da zona. Gracias a isto, é moi importante, desenvolvese tamén en Vilalba o programa de oncoloxía a domicilio, co que se recibe xa tratamento 4 pacientes, e que marca unha diferencia sustancial de calidade para os enfermos de cancro, aos que se lle evita o desplazamento ao hospital para recibir o tratamento. Creouse unha nova praza de enfermería en quenda de tarde no ano 2023, co que se melloran os ratios. Creouse unha praza de fisioterapia tamén no 2023, mellorando os tempos de resposta. Incorporouse unha segunda matrona no ano 2025. Tamén se dispón periódicamente dos servicios de nutricionista e dun psicólogo clínico que formará parte da rede galega de atención psicolóxica de atención primaria. E puxose en marcha a enfermería de apoio a domicilio, a SESAD, que só no ano 2025 atenderon a 321 pacientes. Estes son datos e demostran que non houbo recorte de servicios senón unha ampliación progresiva da carteira asistencial. A isto súmase tamén o programa Hermes na área sanitaria de Lugo, A Mariña e Monforte, un modelo de integración asistencial entre atención primaria e atención hospitalaria que leva varios anos funcionando cun grado de adecuación alto. Conta con vías prioritarias de derivación para todas as especialidades de referencia, consultas non presenciais entre profesionais e circuitos consensuados para pacientes crónicos, que, por suposto, melloran a continuidade asistencial e evitan desplazamentos innecesarios. No ano 2025, este programa permitiu resolver en Vilalba máis de 800 actos asistenciais, dos incluídos no mesmo, reforzando a capacidade resolutiva do centro. Falemos tamén da actividade. Durante o 2025 fixéronse máis de 76.800 consultas no Centro de Saúde de Vilalba, unha media de 6.000 ao mes, incluindo a atención domiciliaria. No ámbito comunitario e preventivo, Vilalba foi recoñecido nos premios dos Plans Locais de Saúde 2024 pola dimensión da súa actividade comunitaria e un dos seus centros escolares foi piloto do programa de vacinación intranasal da gripe en escolares, reforzando a prevención desde idades temperás. Todo isto enmárcase nun investimento global nos orzamentos da Xunta na área sanitaria de Lugo, A Mariña e Monforte de máis de 701 millóns de euros nos orzamentos deste ano 2026, cun incremento dun 3,9% respecto ao ano anterior, que inclúe persoal, funcionamento, prestación farmacéutica e investimentos. A Xunta seguirá ofertando todas as prazas, reforzando os equipos e reclamando ao Goberno estatal central máis médicos, máis prazas MIR e unha planificación responsable, porque a sanidade pública deféndese con feitos, con recursos e con traballo diario, non con alarmismo. Moitas gracias, señora. Grazas. Quenda ahora para a réplica a señora Rodil por un tempo máximo de 5 minutos. Grazas, presidenta. Eu, señor Silva, que lle agradezo a resposta. O BNG non alarma nada, porque, claro,
Se nós somos uns alarmistas e imos por aí meténdolle medo á xente, supoño que o Partido Popular de Vilalba, que estaba pendurando aquí da faixa tamén, serán tamén alarmistas, instigadores del contubernio nacionalista ahora comunista vietnamita, tamén, non? O que pasa é que a xente, abaixo, donde están as veciñas e os veciños que chaman pois, o 27 de xaneiro de 2026 para pedir unha cita ordinaria co seu médico de cabeceira e lle dan po 19 de febreiro, que son máis de 20 días, eu non sei se están alarmados. Preocupados xa lle digo que sí, porque o que está é desatendido. E iso, pois, aquí arriba, ali en San Caetano, igual, pois, lles parece que no medio do mar de cifras globais enormes, pois, non é nada. Pero, claro, a xente é a súa saúde. Entón, claro que está preocupada. Aseguro-lle que non fai falta que vaya ao Bloque a ningún sitio. Porque a min tamén me parece que é un pouco inxusto, cando menos, ou despreciativo, creer que a xente que o único que defende é o seu dereito a ter uns servizos públicos de calidade, falamos de sanidade, pero podíamos falar da atención ás persoas maiores ou de calquera outro, parecelle que non ten outra cousa que facer o 9 de xaneiro, arreciando, que poñerse ali diante do seu centro de saúde. E o que está facendo é un exercicio de dignidade democrática defendendo o dereito a ter unha asistencia de calidade. É o mínimo que se cubran os medios que ten que ter, neste caso, pois, o centro de saúde de Vilalba. Que o que hai é, bueno, pois o parche, cunha perna tapamos a outra como se vai podendo. Porque eu, a respecto da atención pediátrica, eu digo, non está garantida. Fora do programa do Neno Sano falan moitas cousas. Este inverno tocounos ás familias de menores de 3 anos, de bebés e de menores de 3 anos, pois un bon andazo de gripe A, de virus sincitial, sufrímolo todos. Esas familias, moitas delas, acabaron nas urxencias pediátricas do ULA porque non había quen os atendera no Centro de Saúde de Vilalba. E outro día dicía a miña compañeira Monse Prado ou Iria Carreira tamén nas súas intervencións, agora o que acaba facendo a xente é, para o que sería unha consulta ordinaria do día a día, vas ao PAC, porque non tes o teu pediatra ou o teu médico de cabeceira. E ao final, para as cousas así, que serían de ir ao PAC, acaba sindo as urxencias hospitalarias do ULA. Eu atopeime ali a familias de Vilalba, que non teñen ningunha desas dúas prazas cubertas, e que ir metendo persoas do ULA algunhas horas para ir cubrindo o programa do Neno Sano, que como todo o mundo sabe, aquí mellor que a min, está pautado en períodos temporais para a revisión, como corresponde, da evolución das nenas e dos nenos segundo van medrando, non cubre a atención sanitaria que todas as nenas e nenos merecen para as súas enfermidades ordinarias. Entón, nós o que lle pedimos é que fagan algo máis do que están facendo, porque falábame vostede dese concurso a oposición, eu tamén lle daba os datos que ao final das 3 prazas que iban vir, que vostedes anunciaban a bombo e prato, claro, a realidade fora da propaganda e do fume era ben distinta. Ao final, unha persoa que non estuvera xa desenvolvendo o seu posto de traballo ali en Vilalba é o único novo que hai no centro de saúde, pero ademais eu vía estes días tamén para ese concurso a oposición de 2023 que se resolveu tamén recentemente no ámbito da pediatría, das 60 prazas que vostedes lanzaron para Lugo eran 9, o 12% quedaron sen cubrir. Falaba vostede de formar máis persoal sanitario. Aquí agora mesmo o BNG volvía a dicilo pola mañá, nós sempre apoiamos, sempre apoiaremos que se forme a máis persoal sanitario e a persoal médico con formación de calidade, pero claro, que hai tamén é que ter capacidade para reter o persoal que se forma. Os datos de pediatría, xa que falamos de pediatría de 2025, datos da Consellería de Sanidade do mes de agosto, de 27 pediatras, 10 para a atención primaria, dos que a área sanitaria de Lugo foron únicamente 3. Claro, entonces o problema igual é algo máis que cubrir prazas MIR ou seguir incrementando o número de prazas MIR e garantirlle a esa xente que teña unhas condicións de calidade. Haberá que preguntarse por que a xente que se lle dá unha praza de destino definitivo non acolle. Igual tamén ten algo a ver as condicións nas que vai traballar nese posto de traballo. Nós o que lle pedimos desde o BNG, e non o digo eu, sino que é de maneira reiterada por parte da Portavoz Nacional do BNG e da Portavocía de Sanidade, é que se garantan condicións de traballo dignas para que o persoal
pouco ou moito, pero persoal, polo menos, que está en disposición de ir a traballar aos centros de saúde como a de Vilalba, teña unhas boas condicións de traballo na que poder facelo, porque senón, pois aquí podese incrementar o número de prazas, miro que se queira, que despois a xente vemos que fuxe deses postos de traballo de atención primaria polas condicións de traballo pésimas nas que os teñen vostedes desde o Goberno do Partido Popular na Xunta de Galiza, máis nada. Grazas. Quen dá ahora para o peche por un tempo de 5 minutos para o señor Silva. Brevemente, para responder ás afirmacións realizadas, en primeiro lugar, retirar unha idea é realidade fundamental. A demanda asistencial en Vilalba está cuberta todos os días. Hai dificultade persoal, como en todo o país, pero a actividade está cuberta mediante nomamentos, reforzos profesionais, intersustitucións e programacións voluntarias de xornada, polo que non hai abandono do centro nin retirada de servizos. As prazas están ofertadas. Nesta última OPE puxéronse 3 prazas de medicina de familia para Vilalba. 2 xa están cubertas e a terceira quedou vacante únicamente porque a persoa adxudicataria optou por continuar noutro centro a súa actividade asistencial e cubrirase na segunda volta. En os últimos anos ofertáronse e cubríronse para Vilalba ata 16 prazas. Isto é importante dicilo con claridade. A Xunta convoca prazas e resolve OPEs. O que non pode facer é fabricar médicos donde non os hai. Porque esta é a cuestión de fondo. A falta estrutural de facultativos é consecuencia directa da falta de planificación estatal. Galicia leva anos reclamando máis formación de especialistas e máis flexibilidade normativa para incorporar profesionais e, mentres iso non chega, organizamos o sistema para que a cidadanía non quede sen atención. E agora entro no punto que adoita obviarse e do que non falan con rigor, as especialidades. Non é certo que se perderan servizos. O que existe é unha mellora do modelo asistencial, baseado na integración entre a atención primaria e a atención hospitalaria, que se dá a través, como xa dixen antes, do programa Hermes, na área sanitaria de Lugo, a Mariña e Monforte. Un programa que leva varios anos funcionando e que foi diseñado e consensuado cos propios profesionais. Que supón o Hermes na práctica? Supón vías prioritarias de derivación para os procesos asistenciais consensuados entre profesionais de atención primaria e atención hospitalaria. Interconsultas non presenciais entre médicos de familia e especialistas. Supón a resolución de dúbidas clínicas sen necesidade de desplazar ao paciente e priorización real dos casos que o precisan. É dicir, moitas das consultas que antes obrigaban ao paciente a ir físicamente ao hospital agora resolvense desde o propio centro de saúde, co apoio directo do especialista. Isto non é perder especialidades, senón que é achegalas á atención primaria, gañando tempo, eficiencia e comodidade para o paciente. Un dato, no ano 2025 beneficiáronse preto de 7.000 pacientes das vías prioritarias do Hermes e máis de 21.000 pacientes das consultas non presenciais na área sanitaria de Lugo. A isto hai que sumar os reforzos reais dos servizos máis especializados. Hospitalización a domicilio en Vilalba desde o ano 2021, con 469 pacientes atendidos o ano pasado. Creación dunha nova praza de enfermería de tarde, como xa dixen, segunda matrona, un nutricionista, un psicólogo clínico de forma periódica e a enfermería de apoio domiciliario, con máis de 300 pacientes atendidos o ano pasado no seu domicilio. Falamos, por tanto, dun centro que incrementou a súa carteira de servicios asistenciais. Entendemos a preocupación da veciñanza, por suposto, e compartimos o obxectivo de mellorar tempos de espera e estabilidade dos equipos. Precisamente por iso estamos convencidos de que coa incorporación dos novos profesionais da OPE isto mellorará progresivamente. Pero o que non é aceptable trasladar unha imaxe de colapso ou abandono que non se corresponde coa realidade. Hai actividade diaria, hai urxencias cobertas, hai atención domiciliaria, hai pediatría reforzada, hai integración con especialidades hospitalarias e hai máis servicios que hai uns anos. Seguiremos traballando con datos, con recursos e coa máxima colaboración cos profesionais, ao tempo que seguimos exixindo ao Goberno Central máis médicos e máis prazas MIR. Esa é a vía responsable para fortalecer a nosa sanidade pública. Moitas gracias. Grazas, señor Silva. Despedímolo agora ata a próxima ocasión. Gracias polo seu tempo. Continuamos agora coa última das preguntas da orde do día, coa 43.189 do Grupo